Saúdos e rompemos nos seus dispositivos para dar conta dunha información de última hora espeluznante. A Asociación Cultural Auriense vén de comunicar que o seu meco de Entroido, pendurado o pasado 16 de febreiro na Praza dos Suaves, foi secuestrado. Outra vez. Fontes da organización acusan deste despiadado acto a un grupo paramilitar do propio Concello de Ourense. Exixen a súa vez a súa devolución ou que o Concello volva a poñelo no sitio onde estaba. Os mecos do Entroido son uns bonecos nos que se critica satíricamente a persoas caracterizadas por un comportamento nada exemplar. Este ano, o meco da Asociación Cultural Auriense estaba adicado ao aínda concelleiro de Infraestructuras, propietario dun coche que aparentemente estampouse só contra unha rotonda no barrio da Ponte no pasado mes de xullo. Pola maldita rotonda deuse unha boa hostia co seu BMW. A policía local presentouse na casa dos seus pais e ali estaba o coche cun trozo da varanda contra que se estampara, que protexía a beirarrúa contigua á rotonda, pola que afortunadamente non pasaba ninguén. Os pais do concelleiro dixeron que o pobre non podía falar porque estaba un pouco mareado. E que saiu cos amigos, bebeu un pouco. Pero vamos, que non pasou nada, porque aquí nunca pasa nada. No comunicado aos medios, a Asociación Cultural acusa o Concello de Ourense de que non lle gusta o Entroido, ou polo menos non o Entroido como se entende tradicionalmente. Outro exemplo foi a supresión das tradicionais carreiras de compadres e comadres que escolares da cidade realizaban en horario lectivo na Praza Maior. Unha bonita tradición da que mesmo participou este presentador, cando era novo. Mais novo, quero dicir. Última hora. Finalmente, o Concello de Ourense, segundo anunciou durante a grabación deste programa, deu marcha atrás na súa polémica medida. Ben, deu marcha atrás a medias. Na nota de prensa aseguran que optan por organizar unha actividade conxunta na que se realizarán as tradicionais carreiras de compadres e comadres características desta cita festiva. O feito de que o único que interese sexa montar un macrobotellón fai que ás veces haxa despistes. Estas non son as únicas polémicas relacionadas con Entroido este ano. Hai semanas o Concello publicou a licitación da concesión dunha barra de bar no entorno da Alameda de Ourense. Un concurso público que é unha auténtica fantasía. Como todo o que fai o grupo municipal, ou mellor dito, o alcalde de Ourense, aquel que non debe ser nomeado. Nas bases, o Concello exixe un canon mínimo de 15.000 euros. A empresa pagará este canon en especias. Sí, en especias. Isto é, o Concello de Ourense, ou máis ben o alcalde, que é quen decide todo no Concello, decidirá a que empresa se lle pagarán estes 15.000 euros. Outro crime relacionado co Entroido de Ourense, esta vez un crime contra o deseño gráfico, ten que ver co fabuloso cartaz do Entroido deste ano. Eu, como son ado, digo cho eu digo que dice arraj, teño que escribir e dicir cartel. E non o digo eu, dice o arraj. Un cartaz que provocou moita polémica. Por se non o viron, aquí vai aparecer unha imaxe. Advertimos de que este cartaz pode danar e danará a súa sensibilidade artística. Varios artistas e deseñadores gráficos consultados por Noticias Dispersa non dixeron nada porque se atopan fortemente medicados despois de ver semellante aberración. Este cartaz, que parece deseñado utilizando a versión gratuita de Canva, motivou que o Partido Socialista no Concello de Ourense preguntase canto custara e pola inspiración detrás dese cartaz. Na dilixente resposta insulto do alcalde de Ourense afirmaba que este cartaz fora realizado por unha empresa. Sí, unha empresa que cobrou 1.500 euros máis IVA. En canto á inspiración do deseño do cartaz, o alcalde afirmou, literalmente, «No tenemos acceso a la profundidad de las mentes para responder a esta pregunta, ni tampoco tenemos resonancias magnéticas que nos den pistas sobre este asunto». Caso aparte son algún dos vídeos promocionais do Concello de Ourense, nos que se utiliza a intelixencia artificial para mesturar o alcalde de Ourense cun transformer e que seguramente non foron realizados por ningún empregado público que traballe en La Molinera. Seguro que non. Pero xa se sabe, o noso amado líder, aquel que non debe ser nomeado, o alcalde de Ourense, parece querer converterse en símbolo desta cidade. Ben,
é un símbolo desta cidade, porque pode facer absolutamente todo o que lle dé a gana sen, aparentemente, perder ningún apoio electoral. Nos últimos meses, no boletín xeral da cidade de Ourense, as súas redes sociais, parecía máis ben o presidente dunha comisión de festas patrocinando eventos deste fabuloso entroido. Os dous fiascos consecutivos nas licitacións do Servizo de Transporte Urbano primeiro e de Lixo despois son culpa, por suposto, doutras persoas, porque nos 6 anos que leva gobernando non tivo tempo para poñerse a iso. A culpa de todo o que pase é dos funcionarios municipais, aínda que no fracaso da licitación do Servizo de Lixo, a culpa, non o van poder creer, non foi dos funcionarios, foi dunha empresa contratada polo Concello, porque se a empresa consultora de cabeceira do alcalde de Ourense, contratada a dedo polo Concello, fai un mal traballo, é culpa deles, non de quen os contratou. Isto choca frontalmente contra o sentido común, pero estamos en Ourense. Foi todo. Seguiremos informando.